Bo día a todo o mundo. Imos empezar cun anuncio organizativo. As persoas que queirades participar nos obradoiros pola tarde podedes apuntarvos ao longo da mañá no que escollades no mostrador. Empezamos xa. É un placer estar aquí esta mañá presentando a Marilar Alexandre. Ela vai ser a que vaya dando paso ás intervencións alrededor de ciencia, mulleres e lingua das científicas que colaboran con esta mesa a través de vídeos que gravaron dende os seus centros de traballo. Eu vou presentar rapidamente a Marilar Alexandre. Imagino que todas e todos vos coñecedela pola súa actividade literaria, polo que é máis coñecida públicamente, pero ten outra actividade moi intensa e tamén moi recoñecida internacionalmente como experta en didáctica das ciencias. Ela empezou, además eu creo que polo punto máis atinado, o do ensino na secundaria, nos anos 70, cando chegou aquí a Galicia como catedrática de biología no Instituto do Calvario, que pasou a chamarse Castelao a proposta dela. Ela foi tamén das primeiras persoas que elaborou material didáctico para ciencias naturais en galego. De feito, eu, como coñecín a Marilar sen sabelo, foi así, porque o meu libro de biología de primeiro debut era Sete Estrelo, que editou Xerais, e anteriormente xa participara no equipo de Xilgardeira, que se publicou no ano 1982. Acaba de chegar de Baltimore, onde recolleu o premio que concede a Asociación Americana Estadounidense de Didácticas das Ciencias. É o premio de maior prestigio nese campo, que recollece toda a súa trayectoria na didáctica das ciencias, nas que destaca sobre todo polos estudos sobre argumentación. De feito, é a autora principal dun dos artigos científicos máis citados neste campo e tamén dos primeiros que houve. Tamén é membro da Real Academia Galega e ingresou con un moi fermoso discurso que se chama Termando da Paisaxe Galega, que eu creo que tamén para mí sería un orgullo, pois foi un texto empregado na selectividade do ano pasado, que iso tamén é un indicador de calidade. E sen máis, deixo vos con ela para que vos dea paso por as súas compañeiras. Bo día, moitas grazas, Yolanda. E, efectivamente, como estaba lembrando Yolanda, as relacións entre ciencia e lingua galega non sempre foron fáciles e eu son autora os primeiros materiais que houve en galego, Arbres de Galicia, este nome, Arbres de Galicia, un folleto Colexio de Licenciados de 1976, presentado nunhas jornadas da lingua en Maceda que acabaron coa Guardia Civil sacándonos de ali a punta de pistola. Queimamos, falaban en galego impresionante. Entón, despois diso, nos, efectivamente, por acordo con unha editorial, pois empezamos a facer o primeiro libro de ciencias en galego, Xilgardeira, que anda por aí, por os centros de documentación. Mais veu o 23 de febreiro e entón a editorial botouse para atrás, chamounos directo Ledo para decirnos que non estaba o contexto para libros de ciencias en galego. Mirade que cousa tan perigosa. E entón os autores decidimos sacar ese libro como unha edición de autor na imprenta CEMI de Vigo, que era onde os partidos clandestinos tiraban os seus panfletos. Eu estou falando xa, como vos dades conta, dos anos 80, ou seja, que vexamos as dificultades que tivo o galego para chegar despois a Sete Estrelas. A mesa redonda de hoxe non foi eu que me puso o título, porque non é moi doado fiar as dúas cousas, pero decidiron que fose sobre ciencia, mulleres e lingua. E entón vou vos presentar as tres mulleres que responderon a preguntas sobre estas cuestións, que son tres investigadoras galegas de excelencia. Patricia Conde Muiño, de Física, está ubicada na Universidade de Lisboa, pero forma parte dos proxectos de investigación, a do LASTID, todas estas cuestións do CERN, co acelerador.
Marta Piñeiro Núñez está en Estados Unidos nunha cosa que se chama Molecular Innovation Hub en Indianapolis, traballando coa empresa Lilly. Entón, pois, nos responde desde ala. E María Marián está no grupo CELCOM do Instituto de Investigación Biomédica da Coruña. Entón, son tres persoas con moita responsabilidade en cuestións pois de investigación, en persoas que chegaron lonxe e reflexionan sobre isto. Rapidamente, pois, quero dicir, para presentar as súas respostas, quería sinalar algúns puntos de unha ollada coas lentes violeta, que son as que eu levo postas desde que tiña 17 anos, acerca de cal é a situación das mulleres nas ciencias e sobre algúnas cuestións que teñen que ver con por que chega a ser así. Elas o que van responder é sobre as súas experiencias concretas. Unha cuestión é a cuestión da invisibilidade das redes informais. Outra cuestión é a xente que fixo reflexión sobre isto desde o punto de vista teórico e tamén algo que ás veces, que é o marco desde o que eu creo, e os marcos desde o que temos que pensar no papel da lingua galega nas prácticas científicas, porque téndese a pensar na ciencia en termos de experimentación, pero realmente a maior parte da actividade científica é discursiva. Pensamos con palabras, por tanto, pensamos coa lingua. Sobre as redes informais, é algo que está moi estudado en socioloxía e ocorre que as mulleres non son mulleres, porque este caso pode afectar a Mendel, e porque estivo 40 anos o seu traballo sen ser considerado, que a ciencia, moita parte dela, esa comunicación vai por redes informais. Son cruciais na difusión e na promoción da ciencia e das persoas científicas. Todos sabemos que a Universidade Española, que ten un grado de endogamia increíble, ainda que vai mellorando, pois a promoción e as persoas que accedían á cátedra e tal eran os que tomaban viños o catedrático. E isto pois é así, pero non vou entrar nisto onde as mulleres non adoitaban facelo. Entón, por exemplo, segundo o libro de Watson, do ano 68, sobre a doble hélice, Rosalind Franklin tomaba o té no cuarto das vasoiras, porque non podía entrar en Cambridge na sala onde tomaban té os homens, que até ese momento era o único que estiveran. Isto é únicamente un exemplo. Aquí hai outras mulleres tamén que foron responsables de avances científicos moi grandes. Jocelyn Bell foi a que descubriu os pulsares, pero o premio Nobel o deron o seu director de tese. Por que ocorre isto? Non é que a veces cando se fala de que as mulleres están nunha situación, por exemplo, nas ciencias de discriminación, e vamos a ver que algo parecido ocorre coa lingua, parece que é un fenómeno meteorolóxico, non? Como o temporal. Entón, ninguén ten responsabilidade nisto. Pois non é así, porque a construcción de coñecemento científico, me vou referir ao traballo de Helen Ongino, pero podíamos citar outras persoas, é unha práctica social e, por tanto, todo o que se fai en ciencias ten que ver coa ideoloxía dominante. E isto, por exemplo, reflíctese nos temas a estudar. Tampouco non vou entrar sobre iso. E despois, algo que hai que dicir é que non se falaba durante moito tempo, pero nestes días estáse poñendo de manifesto, pois é que responsable de todo isto é un sistema chamado patriarcado, sociedade patriarcal, que, por exemplo, asigna ás mulleres a realización de traballos non remunerados no fogar, que chamamos os coidados. Isto ten varios significados. Por suposto, por unha parte, ten un significado de que os varóns con isto teñen os privilexios, teñen máis tempo e, por tanto, a mudanza disto vai significar un conflito, non me refiro a un conflito persoal, sino un conflito xeral en que os homens van ter que tomar unha parte deses coidados. Pero, sobre todo, que se isto non é remunerado, pois para o capitalismo, para a sociedade patriarcal, ven moi ben, porque, quero dicir, hai un diñeiro, hai un gasto social en coidados que non se fai, como, por exemplo, pois o feito de que non exista suficiente número de escolas de infancia, ten que ver con que alguén ten que facer o mesmo coas persoas de idade. E o papel asignado ás mulleres, pois que eu puxen aquí a foto
de Barbara McClintock, pero podíamos poñer outras persoas, todas as dificultades que digo que nunca tivo un posto permanente de investigación na súa vida. Ben, históricamente non me vou a entreter nisto, porque todos sabedes que na Biblia se di que a muller creaban a costela do varón. O mellor menos coñecido pois é que Aristóteles di que a muller é un varón deforme o que ten menos dentes. Isto para que se vexa o papel dos presuizos, porque para saber se as mulleres teñen menos dentes, que os homens basta que abrir a boca, pero non lle abrían. Pero isto continuouse dicindo durante a Edade Media. Plinio, o sangre menstrual, volve a abre o viño, fai estériles as colleitas, fai morrer os enxertos. Cando eu estudaba na facultade ainda se dicían cousas como a mayonesa, non? As mulleres non podían facer mayonesa. Agora xa sei que a xente moitas veces a mercan un bote, é horrible, pero, quero dicir, non se corta, pero dicíase que se cortaba. Pero isto ten consecuencias sobre a vida das mulleres, porque no Reino Unido, até o século XVIII, a legislación, non me refiro xa aos presuizos que van na cabeza, sobre violacións, decían que partían da idea de que a concepción require orgasmo. Por tanto, se a muller, despois da violación, quedaba preñada, pois se consideraba que non había violación, porque quería decir que gozou. Vale, é que nos dá moita risa pensar na Idade Media na Biblia. Non, vamos un poquinho máis adiante. Marañón, vou poñer exemplos de dous señores que son considerados progresistas, noutras cosas e tal. Marañón, botada unha ollada a 3 ensaios sobre a vida sexual, porque é a encarnación dos presuizos de que non é capaz de dicir unha cousa específica na casa diferentes, entón di generalidades. O sistema nervioso do home ten unha constitución máis estable, non se pode ver en detalles estruturais, pero hai diferencias esencialmente profundas. Ben, a especial constitución do sistema nervioso das mulleres faina pouco disposta ao labor mental ao estado creador. Está argumentando porque as mulleres deben estudar secundaria, pero non xa ir á universidade e esas cousas. Non sei se o sabedes, porque eu realmente até pouco tempo non tiña presente ese dato, pero é o mesmo ano, 1910, en que hai un decreto que permite entrar as mulleres na universidade sen ter que pedir permiso específico, e é o mesmo decreto no que permite a entrada secundaria. Até 1910, as rapazas, para estudar secundaria, tiña que autorizarlo o centro, o director, o non sei que, os pais, etc. Ben, e ao final, como non é capaz de decir nada que sexa distinto, pois di que é o metabolismo que é o máis íntimo na química do ser vivo. Vale, pois hai moita xente de biología e persoas científicas aquí na sala, e sabedes que non é certo. E agora un señor, sobre o que eu tive algunhas veces discusións no seo da Comisión de Ciencia, Natureza, Técnica e Sociedade, que Nova Santos, que eu o sinto, pero non o podo ver. Eu me vou a opoñer sempre a que este señor se lle faga un monumento dunha rúa ou algo así. Por que? Porque, vale, foi un gran médico, pero un gran médico que non era capaz de mirar fora da lente dos seus presuizos. Entón, isto está na web, porque está dentro do que son as actas do Congreso, ele era diputado pola CRG, e el opúsose a outras mulleres. Por que? Por esas preguntas que di. É que, a ver, por que hemos de conceder a la mujer os mismos derechos políticos que a los hombres? ¿Son por ventura ecuación? ¿Son acaso organismos iguales? A la mujer non la domina la reflexión e espírito crítico, etc. Non? Quero dicir que isto hai moitos, eu só traigo exemplo aquí de algunhas persoas famosas. É que todo o mundo pensaba igual nesta época? Non, todo o mundo non pensaba igual nesta época, porque cando el saca libros con estes títulos tan fantásticos, pois Emilia Pardo Bazán, por suposto, a nosa grande feminista galega, e Santiago Ramón y Cajal se opoñen públicamente a isto. Pero isto, digamos que son cousas que permean todo o que é a percepción e fan pois que non sexa fácil para as mulleres dominar esas historias e ir na ciencia. E que pasa coa lingua galega? Pois hai unha coincidencia nun estereotipo que asignaría ao galego un papel na esfera doméstica, aquelo de eu falo catalán na intimidade, vale? Podería valer para o galego, ou, por suposto, nas cancións folclóricas, porque, claro, a esfera científica é outra cousa, non? Entón, pois aquí, por unha banda, temos unha actuación sobre a cultura científica, por outra da vila,
grazas por existir da vila, por sempre poñer estas cosas de manifesto, bueno, aquelo de el ladeo non vale para explicar a ciencia. Ten alguna base científica, pregunta ela, pois, efectivamente, é que así, claro, isto é unha cousa do pasado, volvemos ao de antes. Claro, é que, Marilar, ti estabas contando antes unha historia de hai 1000 anos, cando o 23F, non, pero é que temos o decreto do trilingüismo, xa onte Valentín na inauguración, e por iso dixo, supoño que vais aí. Ben, pois, sí, claro que vais aí, porque resulta que hoxe en día temos a táboa periódica esta que os profes non poden usar porque a química e a física resulta que non se poden dar en galego. Non vou falar do suposto epistemolóxico que está detrás de que se poida dar en galego historia, pero non se poida dar física. Xa digo, non. En fin, pero claro, todo isto ten algo que ver con algo que está, pois, que se pretende meter na mente das persoas. E hai que dicir que os pioneiros na defensa do galego, do seu valor científico, como foron, por exemplo, Coetáneo, xa sabedes, un pouco máis bello que outro, Pai Feixóo e Martín Sarmiento, tamén foron pioneiros da igualdade entre homes e mulleres. E vou citar outro aspecto que para mí é moi importante, porque a investigación que estamos levando agora no noso grupo sobre toda a cuestión das fake news e a posverdade, que aquí se chamou burros ou andrómenas toda a vida, e como sabedes, Feixóo dedicou parte do seu traballo precisamente a isto. Podese facer ciencias en galego? Sí. Nos onte escoitastes unha presentación da nosa Axencia Espacial Galega, que ten como lema os pés no chan e os ollos nas estrelas. Entón, non son da estratosfera, pero para mí o máis importante deste traballo, como sabéis, parte dos institutos, dos centros de ensino públicos galegos, é que poden demostrar que as rapazes poden facer ciencias en galego, de acordo? Entón, pois, con isto vamos a pasar a ver as respostas destas tres mulleres. Xa, menos mal, que xa me abren máis habilidades para os peces. Pregunta primeira, que sempre se discrimina? Na investigación, as investigadoras temos menos probabilidades de promoción que os nosos colegas menores. Hai varios estudos publicados en revistas científicas de prestixio internacional basadas en evaluacións cegas que indican que hai un prexuicio de xénero, un sesgo de xénero que fai que nos as mulleres científicas teñamos un 20% menos de probabilidades de conseguir un proxecto de investigación ou de optar a un contrato de investigación basándose meramente a nivel curricular en méritos obxectivos. Por lo tanto, hai un sesgo de xénero que forma parte da nosa educación, de como educamos a nosa sociedade, o que indica que para romper esta brecha de xénero en ciencia necesitamos traballar desde a educación dos nenos e nenas. Temos que cambiar o modelo de educar aos nosos nenos e ás nosas nenas para evitar estes sesgos de xénero, que fai que, por exemplo, durante a nosa tese doutoral empezamos con máis dun 50% de mulleres en tese doutoral en ciencias da vida e en ciencias da saúde. En cambio, só un 25% chegamos a xefas de grupo. E ese porcentaxe redúcese hasta un 10% cando falamos de postos de toma de decisións como direccións científicas, residencias de sociedades científicas ou xerencias e decanatos. Aí non representamos, casi non chegamos ao 10% de porcentaxe de mulleres líderes en postos de toma de decisións. Diría que estábamos en torno a un 30%, Portugal tal vez por aí, pero alá fora a fracción de mulleres é entre 15% e 20% nos números actuais na nosa colaboración, por exemplo. As nosas colaboracións son grandes colaboracións, temos 5.500 persoas participando no mesmo experimento, entre enxeñeiros, técnicos, físicos, estudantes, por tanto son moito grandes e a fracción de mulleres é pequena. Agora, dentro desta situación, digamos así, sentín eu alguna vez
discriminación, eu diría que non. Eu, na miña pel, digamos, na miña situación personal, non me sentí discriminada. Non tive nunca a impresión de que non tivera as mesmas oportunidades que un home, por tanto, considero que sempre tive as mesmas oportunidades de subir ou de mellorar, de facer as mesmas cosas que un home. Sin embargo, si observei situacións de discriminación con outras mulleres e teño colegas que si as notaron. Unha das situacións de discriminación que observei, por exemplo, cando era estudiante, isto há máis de 20 anos atrás, estaba en DESI, un laboratorio alemán parecido co CERN e tamén con unha grandísima participación internacional. Naquele momento, por exemplo, digamos, nas nosas colaboracións se percibía que unha muller non facía cousas próximas do detector, digamos, así, os cables, a electrónica, eran cosas de homes. Por lo tanto, lembro-me de alguna vez irmos a ver o detector, que normalmente non podemos ver, porque cando tomamos datos, aquela é unha zona de alta radiación, non se pode unha persoa acercar. E cando chegábamos as rapazas, pois lembro-me que algunha vez houve comentarios de que facedes vos aquí? Como se fora unha cousa extraordinaria que unha rapaza fose ao detector. Na miña experiencia profesional non podo falar de exemplos de discriminación implícita ou explícita, máis ben de barreras adicionais. Como inmigrante nun país angloparlante, eu pertenzo á comunidade latina, porque percíbese pode falarse dos países do viño comparados cos países da cervexa. Nese sentido, sí que podo falar de que costoume esforzo adicional o chegar á miña posición profesional. Sí, a segunda pregunta é sobre a participación. A maternidade é unha das principais barreiras na carreira dunha científica en nai. De feito, acabase de publicar un estudo en Nature, que é unha das revistas de maior prestixio a nivel internacional, que indica que a mitad das mamás, un 43%, e unha cuarta parte dos papás, un 23%, acaban deixando a carreira STEM a partir de 3-7 anos despois de ter o primer fillo, o que indica que temos que facer algo para evitar esta fuga de talentos. Unha das medidas que hai que facer é facer medidas reales para a corresponsabilidade e conciliación familiar. Pero tamén, por exemplo, a Xunta de Galicia todavía non aplicou en proxectos e en contratos de investigación, en contratos incluso desde as fases máis iniciales de predoctorales e postdoctorales, e, por suposto, proxectos de investigación a grupos de investigación. Hai que aplicar supostos de interrupción para que a maternidade ou a paternidade non penalice as mulleres e os homes que se dedican a investigar, porque os períodos de evaluación normalmente son moi cortos, de 3 ou 5 anos. Por lo tanto, unha parada debido á maternidade supón unha gran penalización á hora de conseguir proxectos e contratos de investigación, porque decae a túa productividade. Sobre a conciliación da vida familiar e a investigación, teño que dicir que é a parte máis difícil, sin lugar a dúbidas. O desafío máis grande ao qual eu me tive que enfrentar alguna vez na miña vida. Eu teño 2 fillos de 9 e 10 anos e estamos num medio altamente competitivo. Competimos cos nosos colegas, somos, digamos, os científicos, estamos aquí porque gustamos disto, nos esforzamos moito por facer as cousas ben, por chegar máis longe, por facer mellor sempre. Ademais de eso, temos unha grande presión institucional para ter máis publicacións, máis responsabilidades, orientar máis estudiantes, divulgación, temos un montón de presión. Cando un fillo nace, nós temos que frenar. Para min significou un frenazo directamente na carreira que fixen por vontade propia, porque eu quería facer. Tamén é difícil, digamos, é difícil para unha muller, pero non penso que sexa máis fácil para un home. E isto é importante, porque até no noso medio e a nivel internacional, tal vez incluso máis que tal vez do que en España ou Portugal, penso que
é máis fácil para unha muller dedicar tempo aos seus fillos, eso está ben visto, en canto que un home reducir as súas perspectivas de carreira para cuidar fillos todavía está moi mal visto. Por tanto, eu ata diría que debe ser máis difícil para un home que para unha muller, e talvez de aí tamén veñan en parte algúns dos valles das limitacións que os homes impoñen tamén en participar neste tipo de traballo con máis peso. En calquera caso, eu teño que dicir que se o meu marido tivera decidido deixar a súa carreira para cuidar os fillos, eu non tería dedicado menos tempo aos meus fillos. A miña opinión é que non necesariamente hai unha diferencia entre ser científica con respecto a outras profesións. A diferencia principal, no meu caso, na miña experiencia, está entre unha posición académica de obtención da cátedra ou obtención da posición de docente nunha universidade ou instituto investigador, ou comparado coa industria. No meu caso, eu fun do meu postdoc á industria, conseguín unha situación moito máis fácil, máis doada, máis amable para poder compensar ou conciliar a miña vida familiar coa miña vida de investigadora profesional. Por suposto que se detectan discriminacións, pero temos tendencia a invisibilizalas ou a minimizalas. Se fixeron falta varios estudos e varias campañas de visibilización da problemática de brecha de xénero para ser conscientes que as mulleres estamos sendo calificadas como menos competentes, temos esa percepción de que somos menos competentes para determinados postos de liderazgo ou de toma de decisións. E tamén percibimos que somos menos inteligentes para determinadas disciplinas STEM. E todo isto forma parte da nosa educación e das mensaxes subliminares que recibimos constantemente desde nenos, desde os xoguetes que recibimos durante o proceso educativo. A discriminación é entendida no meu entorno. Como dixen antes, eu traballo nunha colaboración internacional, 5.500 persoas, 180 institutos, vindos de 40 países diferentes. Temos todo tipo de nacionalidades. Digamos, se ollamos as nacionalidades das persoas que traballan comigo, hai xente de todos os países do mundo prácticamente. Debe haber 2 ou 3 que non están representados. As cuestións de discriminación son moi importantes dentro da nosa colaboración e discutimos en abundancia, sobre todo os últimos 10 anos para aquí. Entón, pero son discutidas cada vez máis nun ambiente máis global, falándose de diversidade e entendendo a diversidade como incluindo o xénero, a orientación sexual, etnicidade, nacionalidade, idade, condición social, digamos, todo tipo de diversidade, lingua que se fala, país de orixe, todo. Inclusivamente o país no que traballamos. Dentro da nosa colaboración, por exemplo, hai unha preocupación moi grande para asegurar que todos temos as mesmas oportunidades e que non há discriminación. E utilizamos tamén formas de monitorización. En este momento, como temos bases de datos dos membros da colaboración, podemos monitorizar todo tipo de cousas, por exemplo, a fracción de mulleres da colaboración, a fracción tamén por nacionalidade, por país de emprego, digamos, que nos emprega, e monitorizamos cousas como as presentacións que damos en conferencias en nome da colaboración, isto é un premio, un recoñecemento da colaboración do noso traballo persoal, digamos, do ben que temos estado a facer e do noso contributo, e unha forma de recoñecemento, porque nos firmamos os artigos, os 3.500 autores de Atlas, por lo tanto, ir a dar unha presentación nunha conferencia implica que, en nome da colaboración, implica que a colaboración recoñece o noso contributo e é moi importante. Pois monitorizamos en función da nacionalidade, do xénero, do país no qual traballamos, etc., para asegurar que, de feito, non hai discriminación. O mesmo acontece con postos de coordinación dentro da colaboración, postos de responsabilidade, todo iso está monitorizado. Isto tamén para valorar un pouco a
a diversidade, porque está demostrado que aumentar a diversidade aumenta a productividade, a innovación, e isto é moi importante na nosa área. Por lo tanto, cada vez hai unha preocupación maior en entendendo a diversidade como unha definición moi amplia. Definitivamente sí, teño moita sorte na miña compañía de que non só recoñécese estas dificultades adicionais, pero tamén existen unha serie de programas diseñados para axudar a que as mulleres poidamos desenvolver a nosa carreira, facilitar o desenvolvemento da nosa carreira. Por exemplo, temos guardería localizada no mesmo lugar de traballo, que foi unha axuda moi grande cando os meus fillos eran pequenos. Como Alemanha, pero en xeral a brecha de xénero e o teto de cristal ten valores moi similares a nivel internacional. É un problema internacional. Por exemplo, Nature acaba de publicar un estudo no que demostra que as mulleres recibimos premios menos dotados, peor dotados e con menos reconocimiento que os homes. Os homes reciben os premios máis importantes. E nós recibimos fundamentalmente premios asociados a servicios máis que a méritos científicos. Por exemplo, o 3% dos premios Nobel son mulleres. E, por exemplo, os 3 premios máis importantes a nivel internacional no mundo STEM, desos premios, dos premiados, o 92% son homes, o que xa indica que hai algo grave, pero algo que pasa a nivel internacional. Por exemplo, en Reino Unido, a sociedade científica máis antiga do mundo, que data de 1660, a Royal Society, pois por primeira vez está dirixida por unha muller, Julie Maxton, que lle fixeron unha entrevista en prensa española hai unhas semanas e comentaba que para evitar estes presuicios, estes sesgos de xénero, estes estereotipos, temos que educar aos nosos nenos, as familias teñen que educar aos nenos na igualdade e desde os xoguetes que lle regalamos aos nosos nenos. Por exemplo, as nosas nenas, as nosas nenas regalamos xoguetes orientados ao manejo da cociña, da compra, do cuidado dos bebés, e todos maioritariamente rosa, poniendo xeral un sesgo de xénero. En cambio, aos nosos nenos regalamos xoguetes que fomentan a creatividade, a determinadas habilidades de STEM e tamén o liderazgo. Os nosos nenos teñen decenas e decenas de superhéroes. E temos que empezar a traballar desde a infancia para evitar estes estereotipos que ao final dan lugar a unha brecha de xénero importante a nivel científico e de carreiras STEM. A igualdade ou non das mulleres fora de España. Eu penso que España, Portugal, talvez Italia, son os dos países no que máis igualdade hai, ou polo menos no que as mulleres, hai máis mulleres, por exemplo, en ciencia ou en física de partículas. As colegas estranxeiras sinten moito máis a discriminación do que nós, e iso é unha cousa que a mí me chamou moitísimo a atención cando no meu doutorado fui para Alemania, fui o primeiro país no que vivín fora de España, e chamoume a atención o nivel de feminismo que había ali, porque elas sentíanse moito máis discriminadas. De feito, ata se dá o caso que as norte-europeas, digamos así, a pesar de que casi todos temos a concepción de que no norte de Europa hai menor discriminación ou hai máis igualdade, non é así. É máis frecuente as mulleres deixar o seu traballo para criar fillos porque o salario do marido é suficiente para criar a familia toda. Podo decir que eu, na miña experiencia profesional en Estados Unidos, despois de 30 anos, dende logo teño escoitado de outras colegas que si as oportunidades son menos numerosas con respecto ao que teño experimentado. Dende logo en Estados Unidos, para unha científica ou científico global, as oportunidades son moito maiores. É unha sociedade moi dinámica con respecto ás oportunidades profesionais. Eso tradúcese decididamente no ámbito das mulleres como dos calquera outro colectivo. Pois vemos que hai unha serie de coincidencias entre as tres mulleres científicas comentando a situación
respecto a discriminación das mulleres. Eu creo que primeiro hai un aspecto importante que foi subliñado por Patricia Conde, que é o aspecto da diversidade, porque vamos a ver que isto é algo que pode marcar tanto a situación da discriminación das mulleres como a situación da discriminación da lingua. A diversidade favorece o desenvolvemento da ciencia. Por tanto, é bo que haxa mulleres tamén, e non únicamente homes. E, por tanto, é bo que haxa unha lingua como o galego. E outra cuestión na que vamos a ver tamén, aparecía nas respostas dela, e vai aparecer nas respostas ás cuestións sobre o uso do galego, e é, digamos, a relación entre o que ocorre no ámbito ben da familia ou ben da escola e o exterior. E nese aspecto, pois o papel dos medios e o papel da divulgación científica, que é o tema destas jornadas, destes encontros, é enorme. E por que digo isto? Vou poñer un exemplo dun estudo dunha investigadora galega, a profesora Neves Brisaboa, de informática da Coruña, dun estudo sobre a elección de informática por parte das alumnas. Esta carreira, este grau, non sei se lembrades, que hai como 10 anos ou así, cando comezou, chamábase informática, nada máis, informática, estudos de informática. Ben, pois hubo un momento dado, xa digo, non lembro neste momento o ano, en que mudou este nome a enseñaría informática. A proporción de rapazas, só debido ao cambio de nome, porque todo demais estaba igual, o programa era o mesmo, caiu en picado. É dicir, informática, me parece que tiña, non chegaba ao 30%, pero non era distante. Enseñaría informática ten moi semellante o resto das enseñarías, que neste momento está ao redor do 20%, xa estivo en máis baixo. Porque, volvo a decir o de antes, pensamos con palabras, e a imaxe que ten un adolescente do que é un enseñeiro, unha enseñeira, pode resultar dificilmente compatible co que ela ve para si mesma como unha rapaza. Por tanto, temos aí o papel da escola, o papel da familia, o papel dos medios, e que, por suposto, non se soluciona con estas parvadas que a veces día xente vamos a poñer unha materia, pois é algo que vai máis alá, e ao mesmo sabemos que ocorre coa lingua. As familias que poden falar en galego os seus fillos e fillas, despois encontran o problema cando son escolarizados nun ambiente castelán. Ben, pasamos entón ás preguntas sobre a lingua. Alguna vez recibí un comentario que a sorprendera positiva ou negativamente o empregado galego. No ámbito científico, a lingua dominante é o inglés. Eu confeso que utilizo moi pouco o galego. Sin embargo, cando utilicei o galego non me sentí en ningún momento penalizada, pero insisto, non son o mellor exemplo para iso, para poder valoralo. De todas formas, ahora mismo en Galicia hai un montón de divulgadores científicos e de programas de divulgación que están fomentando o uso do galego na ciencia. Por lo tanto, están visibilizando a problemática, están poniendo de moda o galego na investigación científica. Algún destes programas son, por exemplo, Moléculas en Galego, que está en redes sociales e que se pode seguir, está moi ben. E tamén o programa Efervescencia de Radio Galega, que ten un montón de ointes e están facendo moi ben, están visibilizando o galego na ciencia. Bom, a pesar de que levo máis de 20 anos fora de Galicia, eu sigo utilizando o galego como lingua científica, precisamente porque o ambiente internacional do CERN fai con que haxa moitas linguas, incluso tamén o galego. Está ali, igual que as outras todas, alemán, francés, esloveno, noruego, todos, digamos, hai unha grande variedade de linguas. E cando me encontro con outros colegas galegos, pois falamos en galego. Eu nunca notei, digamos, eu non tive, digamos, comentarios negativos ou calquera tipo de nunca me senti limitada por falar en galego en ciencia. Agora,
Si asinamos hai uns anos atrás, todos os galegos, un grupo de galegos do CERN asinamos un manifesto, porque naquel momento o que era o voceiro da Confederación da Asociación de Pais de Alumnos dos Colexios Concertados dixo que o galego non servía para falar física ou química, e, bueno, un absurdo, ridículo, e todos nós asinamos un manifesto que ainda se pode encontrar na internet. Por tanto, é unha lingua máis igual que as outras todas que utilizo. A verdade é que non, porque na miña experiencia profesional a maioría foi desenrolada en Estados Unidos, ali en calquer outro contexto científico temos a lingua franca que é o inglés común a todos os científicos globalmente, e despois todas as outras linguas que son persoais ou familiares ou maternas para os científicos que son naturalmente globais. Entón, non podo decir que tiña ningún tipo de comentario pola utilización do galego ou do castelán ou do mandarín. A diferencia principal está na utilización da lingua franca con respecto a todas as outras linguas. No meu caso, eu utilizo máis o inglés para relacionarme con países como, por exemplo, Portugal, colegas de Portugal, pero sí que algunha vez o galego sí que me sirveu para ter unha conversación máis informal, pero a nivel científico, insisto, o inglés é a lingua que máis se utiliza a nivel internacional. E incluso a nivel nacional, cando impartimos unha charla en algún centro de investigación, pois pídenos que impartamos a charla en inglés. O galego permite, sin lugar a dúbidas, falar con moita xente de outros países, digamos así, máis próximo que pode ser da súa lingua. Cando eu teño unha certa tendencia a falar con cada persona na lingua, se falo 3 ou 4 linguas, pois intento falar com as persoas na lingua que eles falan e aprender outras linguas. É máis, no CERN é moi habitual haber persoas multilingües falan 3 ou 4 e tentamos sempre falar na lingua dos colegas. Por lo tanto, cando coñecín portugueses, brasileiros, sempre tentamos falar. Eu falaba galego e eles falaban na súa lingua e nos permitiu a comunicación fácil co tempo. E máis, cando vim para Portugal, o galego me permitiu adaptarme moito rapidamente e iso se nota unha diferencia moi clara. Os galegos rapidamente aprendemos a lingua, en cuanto que persoas de fora de Galicia, os outros españois, teñen unha dificultade bastante grande. E máis, os portugueses pensan que os españois fan como que non entenden, pensan que fan adrede, e non se dan conta, por exemplo, que para unha persoa que é de Madrid ou de Castilla que nunca teña oído falar portugués, é moi difícil, o acento é moi difícil e, ademais, se adiciona o vocabulario. Os galegos, para os galegos o vocabulario é fácil, só temos a dificultade do acento, por lo tanto, custanos moito menos adaptarnos. E iso se nota moito. Discusión profesional, a verdade é que sí, na conexión inicial. Eu traballo con brasileiros diariamente e tamén teño atopado colegas lusófonos na miña experiencia en conferencias internacionais, pero o que sucede normalmente é que establecemos unha conexión inicial e inmediatamente cambiamos o rexistro máis cómodo que é o inglés como lingua franca. Isto, na miña experiencia, pásame non só co galego, pero co castelán tamén. Eu teño máis facilidade, máis fluidez hoxe no inglés que en ninguna das outras linguas que podo utilizar. Estar no estranxeiro axúdache a valorar máis as túas raíces, a valorar máis a túa familia, o teu país e a túa lingua. Para min o galego sempre foi un plus, pero é verdade que no caso do galego todavía hai que romper un teito de cristal, porque non é unha lingua atractiva para todos os galegos, é porque todavía existen prexuicios e sesgos asociados a determinadas clases sociais. Por lo tanto, hai que romper ese teito de cristal. É difícil para mí dicir se valoro máis agora ou menos
digamos, a nosa lingua con respecto a que cando vivía en Galicia. Eu sempre din bastante valor a nosa cultura e a nosa lingua, pero desde que estou fora do país, ou tal vez máis recentemente, desde que comecei a estar máis envolvida nestas actividades de diversidade dentro das colaboracións, é que son máis consciente da importancia que a diversidade ten no desenvolvemento, na innovación, na productividade. As empresas hoxe en día están buscando diversidade, empresas a nivel internacional, tentan formar equipos diversos, con xente de varios países, de varias vivencias diferentes, porque mellora a productividade. E, polo tanto, agora son moito máis consciente do valor fundamental que ten unha cultura, unha lingua a nivel do mundo, porque esta diversidade que nos fai especiais, esta vivencia propia que ninguén máis no mundo ten, que nos fai diferentes e especiais e, polo tanto, tamén moi valiosos. E, polo tanto, de alguna forma, sigo valorando cuantitativamente, digamos, podería ser dizer igual, pero agora desde unha perspectiva moito máis global. O feito de vivir no estranxeiro definitivamente influenciou as miñas opinións con respecto á realidade lingüística antes e despois de marchar de Galicia. Non necesariamente un cambio de opinión, máis ben un refinamento. En Estados Unidos vivimos unha situación de diglosia con o binomio inglés-castelán, moi comparable á realidade galega de diglosia entre o galego e o castelán. Entón, o vivir no estranxeiro que fíxome ter unha opinión un pouco máis xeralizada, menos politizada da realidade lingüística e máis pragmática. Na miña opinión, temos que establecer unha conexión e despois conseguir a comunicación. Entón, para mí, as linguas que un teñe a súa disposición son definitivamente ferramentas. Entón, temos que utilizalas na mellor xeito posible para conseguir esa transición da conexión á comunicación. Entón, teño muitos anos no estranxeiro e non estou tan politizada como estaba cando vivía en Galicia. Eso definitivamente. Paréceme que a politización das realidades lingüísticas acaba oscurecendo o que pódese facer máis que axudar, se teñe sentido. Ben, pois imos finalizar esta mesa porque comezamos, como sabedes, con algo de retraso e ten que comezar a seguinte. Entón, únicamente, pois, algúns pequenos comentarios a modo de conectar as cousas, as respostas destas tres investigadoras que quero subliñar que o feito de ser a mesa redonda totalmente virtual pois non significa que cada unha delas contestou despois de oír as outras, sino que contestaron en paralelo. E eu creo que é moi interesante ver a coincidencia, a converxencia que hai entre moitísimas das respostas. E, por exemplo, na cuestión da lingua, ver como nos tres casos, que volvo a comentar que son bastante distintos, porque Patricia Conde está en Lisboa, María Mayán está na Coruña e Marta Piñeiro está en Indianápolis, en Estados Unidos, pero como nos tres casos ponse énfase na relevancia do galego para conectar coa comunidade lusófona, que mencionase en case todos os casos
o Brasil. Entón, é algo que é un valor que ten o galego, especificamente para a cuestión da comunicación científica, que eu creo que merece a pena que se lle dedique atención. En segundo lugar, o que comentaba antes, enlazando coa presencia das mulleres na investigación. A diversidade é unha riqueza, a diversidade é importante e temos que intentar preservala. E un aspecto que chama atención, das respostas delas é, por exemplo, o feito de que a discriminación das mulleres sempre existiu, esa se sabe desde hai tempo, pero o feito de que neste momento, xa por unha parte dentro de algúns ámbitos científicos, como pode ser o CERN, que comentaba Patricia, xa exista unha forma de, a mí non me gusta nada, de monitorizar, pero ben, de controlar como é a presenza das mulleres, e por outra banda, os artigos en Nature. Hai moito tempo que hai artigos nas revistas de didáctica das ciencias, desde os anos 80, sobre as mulleres científicas, a presenza das mulleres, por exemplo, nos libros de texto, a forma en que se valoran distintos os exames asinados por unha mesma muller, pero agora hai estudos en Nature que mostran a dificultade, o sesgo que sufren as mulleres na súa investigación. E eu, polo menos no meu ámbito, coa xente que teño falado desto, a maioría das mulleres coinciden, as mulleres que se dedican no meu campo a investigación sobre didáctica de ciencias, nas dificultades canto máis arriba estás. Isto mostran os estudos. Entón, como? Pois, digamos, en determinados niveis parece que non supón moita diferenza, pero no momento que si estás xa dirixindo un grupo de investigación ou estas cousas, pois o feito, por exemplo, de ter fillos e esas dificultades de conciliar. E por acabar, unha nota optimista, dúas cousas. Unha, e eu isto tamén podo dicir que o teño constatado na miña experiencia, nos países do sur de Europa, podemos falar España, Italia, Francia, a situación das mulleres é mellor que nos países do norte e significadamente Alemania. En España, nos últimos 20 anos, pasamos do 5% ao 20% que estamos neste momento, por exemplo, de catedráticas de universidades. Segue sendo pouco, vai ser algo máis. En Alemania están moi pouco por riba do 5%. Isto por simplemente poñer un exemplo. E outro é a propia divulgación científica, o tema dos encontros, porque é algo que pode ter un papel moi importante en facer visible que a lingua galega é algo que é compatible perfectamente e é útil para a ciencia. Só quería acabar con un comentario que a mí me suscitou unha reflexión ao ver o programa das jornadas, e é que a meira grande parte das persoas de divulgación científica que están no programa son homes. Entón, pois é algo que a divulgación científica posiblemente en galego teña que mudar tamén nos próximos anos. E con isto, pois moitas grazas e pasamos a